todos, fiéis e devotos de Nosa Señora e aquí da Virxen da Ermida, a Virxen dos Remedios da Ermida. Para nós é unha gran alegría poder estar hoxe aquí. Queremos darvos as gracias en nome de Don Xesús, o noso párroco, que hoxe non pode estar aquí por problemas de saúde. Entón, pois vamos facer a introducción desta pequena, este pequeno non, do pregón da coroación canónica da Nosa Señora, a Virxen dos Remedios da Ermida. Para eso tamén lle damos as gracias en nome de toda a parroquia, de toda a congregación e de todos os fiéis que son moitos da comarca de Quiroga, e as gracias a Don Isidro García Tato. Ben, para os poucos que se cadra non o coñecen, a Don Isidro García Tato, decir que en 1973 licenciouse en Teoloxía pola Universidade Pontificia de Salamanca. Entre 1973 e 1976 foi bolseiro nas universidades de Múnich e Ratisbona, na Alemania, onde foi alumno de Joseph Ratzinger. Entre 1976 e 1981 foi axudante de cátedra na Facultade de Teoloxía de Ludwig Maximilians Universität de Múnich, pola que se doctorou en Teoloxía en 1981. Entre 1982 e 1986 foi bolseiro postdoctoral no Instituto Francisco Suárez e no Departamento de Historia Medieval do Centro de Estudos Históricos do CSIC, o Centro Superior de Investigacións Científicas. Entre 1984 e 1985 foi secretario da Revista Española de Teoloxía. Durante 10 semestres, 60 meses, comprendidos entre os anos 76 e 1981, impartiu 10 cursos na Universidade de Múnich, onde coincidiu con Don Alfonso Carrasco Rouco, o noso actual bispo de Lugo. Foi alumno meu. Foi alumno seu. En 1986 doctorouse en Filosofía pola Universidade Complutense, entendo que a de Madrid. En ese ano foi contratado no Departamento de Historia Medieval do CSIC. É membro do Consello Científico da revista Estudios Mindonienses, do Consello de Redacción do Instituto de Estudos Valdeorreses, do que é membro de mérito desde 1990, secretario e membro do Consello de Redacción de Cuadernos de Estudios Gallegos e secretario de Publicacións do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Dende 1997 ata 2017 foi científico titular do CSIC, no Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento do CSIC, e hoxe é científico ad honorem de tal instituto. Moito máis podíamos seguir falando de vostede, pero creo que é o momento de que nos faga ese pregón para a nosa Virxen dos Remedios da Ermida que vai se coroar de maneira canónica. É todo un fito na provincia, que vai ser, que se non me consta mal, a segunda, non? Sí. Entón, pois é toda unha honra estar aquí e poder presentar a nosa parroquia a todos os feligreses e a todos os devotos, no cuales me encontro ben. Gracias. Muchísimas gracias por la maravillosa presentación. Non sei se estarei á altura, pero bueno, intentarei. Pero bueno, pois moi boas tardes a todos, donas e señores. Pois lonxe de todo o protocolo e dos tópicos que se repiten en situacións como esta, pois devo comezar por agradecer moi sinceramente a invitación por parte do señor párroco Don Xesús Río Ramiro de iniciar con este pregón a novena de a coroación canónica da Virxe dos Remedios nesta bendita parroquia de Santa María da Ermida. O meu máis profundo agradecemento
por tan alta e inmerecida honra é a miña máis expresiva noraboa por esta atinada iniciativa ao señor párroco e a todos os responsables e colaboradores, incluindo tamén a miña presentadora. Como non é moito o tempo do que dispoño para expoñer toda a temática que no seu día me propuxo pois don Xesús, abordarei sen máis o desenvolvemento do meu relatorio pregón de acordo co meu perfil de malo historiador teólogo, seguindo unha metodoloxía positivista basada en fontes duras e blandas, é dicir, monumentais, epigráficas e manuscritas en pergameo ou en papel. Deste xeito, sendo así as cousas, é un feito irrebatible que esta igrexa da Ermida de Quiroga, como anexo á igrexa matriz de San Salvador do Hospital, pertenceu dende unha data indeterminada do século XII á orde militar de San Xoán de Xerusalén, de Rodas e de Malta, que polas dimensións dos seus dominios en Galicia, repartidos entre 4 ou 6 encomendas, e polo longo tempo de 7 séculos, dende mediados do século XII ata finais do século XIX, pódese considerar como a orde militar galega máis enxera. Hai que ter tamén en conta que o lema ou divisa da orden sanxoanista que ainda existe hoxe é Duitio Fidei et Obsequium Pauperum, que se ven a significar testemunha e defensa da fe e asistencia aos enfermos e necesitados. Síntesis perfecta do que ten que ser a pastoral auténtica. Neste contexto sanxoanista e das eclesias propias, tanto a igrexa de San Salvador do Hospital como esta de Santa María de Ermida pertenceron, como xa dixen, á orde sanxoanista, a primeira como priorato e a segunda como anexo a este priorato, dende, xa dixen, a Idade Media ata o concordato entre a Santa Sede e o Estado español de 16 de marzo de 1851. As disposicións deste concordato foron levadas a cabo mediante a bula pontificia de San Pío IX o diverse de 14 de xullo de 1873 e no auto de execución desta última polo arcebispo de Valladolid, cardenal Juan Antonio Moreno Maesonave, comisionado pontificio, ambas as dúas igrexas pasaron a ser de xurisdición diocesana da diócesis que estivera, na que estiveran situadas. Pero as igrexas do Hospital de Quiroga e o seu anexo de Ermida, aínda que lindaban con territorio de Astorga, asturicense, incorporáronse a diócesis de Lugo, que a bula, coa diversa que xa citei, tiña unha cláusula que dicía que os curatos sanxoanistas que se atopaban incluídos por todas as súas partes dentro dos límites dunha diócesis debían de incorporarse a esa mesma diócesis, pero aqueles curatos que confinaban con máis dunha diócesis debían ser agregados e incorporados a aquela diócesis que tiña a súa catedral máis cerca, máis preta. Conforme esta disposición, as igrexas do Hospital de Quiroga e o seu anexo de Ermida, que lindaban as diócesis de Lugo e de Astorga, pasaron ao Obispado de Lugo o 30 de xaneiro de 1874. Por que? Pois por estar máis cerca a Catedral de Lugo e a de Astorga. Tendo en conta estes antecedentes, dividirei o meu relatorio. En primeiro lugar, farei unha breve referencia aos restos arqueolóxicos antigos atopados aquí no ámbito de Santa María de Ermida, para nunha segunda parte abordar a súa pertenza á orde militar de San Xoán de Xerusalén, xa dixen, dende aproximadamente a segunda metade do século XII hasta a segunda metade do século XIX.
Para a primeira parte do relatorio apoiareime tamén na abundante bibliografía existente, da que farei unha síntese e lectura crítica, mentras que para a segunda empregarei material inédito e os meus estudos sobre as encomendas galegas da Orden de Malta, nas que con o meu compañeiro Selectino Álvarez levo xa traballando xa fai unha morea de anos, e das que publiquei xa 6 tomos, unhas 6.000 e pico páxinas, 2,5 dos cales tomos referidos á encomenda de Quiroga foron publicados nos anos 2004, 2010 e 2012. E polo que tixe a época antiga, no ámbito espacial desta igrexa da Igrexa de Ermida, pois atopáronse pezas arqueolóxicas paleocristianas que indican que esta igrexa, nas súas orixes, pois foi un centro significativo na cristianización de Galicia, digo ben, na cristianización de toda Galicia. Isto é o que se pode deducir dun exame detido da súa peza emblemática, é dicir, o renomeado Crismón da Ermida, que temos aquí unha réplica, do que eu ouvín falar por primeira vez moi longe de aquí, a 2.200 km de aquí, ao máximo experto, o sabio arqueólogo alemán, profesor Helmut Schlunk, a finais dos anos 70 do século pasado, na Universidade Alemana de Múnich, para que vexen a onde chegou esta pedra, digamos, da Ermida. Está unha das mellores universidades do mundo, que é a Universidade Alemana de Múnich. Como todos ustedes saben, trátase dunha mesa redonda, de mármore gris veteado, de lúcero de linzo, de 95 centímetros de diámetro, de espesor de 5,5 centímetros, pois que na igrexa, na Santa Señora de Ermida, servia de ar no altar maior ata o ano 1887. E este ano de 1877, con motivo dunha visita pastoral do bispo de entonces, que era Gregorio María Aguirre García, foi sacada da igrexa, pois xa que en torno a ela xurdiran prácticas un tanto supersticiosas. Dada a súa condición de hora, e xentiña, a xente raspábana para obter uns polos da pedra que habían de curar e previr de certas enfermedades a de certos males. Desde 1925, pois atopase no Museo Diocesano, na Catedral de Lugo, onde a poden ver. Eu, cando vim, emocionei-me tanto que casi me saltaron as lágrimas. Según o xa mentado sabio alemán, Helmut Schlunk, trátase dunha mesa de ofrendas de mediados do século V, que ten no seu interior un amplo monograma de Cristo, ou Crismón, formado polo G e polo Rho, que son as primeiras letras da palabra grega Christos, Cristo, entrelazadas a xeito de invocación coa seguinte inscripción ao redor que forma conjuntístico latino. O conjuntístico pois é unha estrofa en latina composta de 2 versos, un hexámetro e un pentámetro de métrica pois bastante correcta. Aquí toquei xa me estudiou de libro naquela posibilidade e con moitos anos tiñamos que estudiar latín moi ben, moi profundamente, casi con 14, 15 anos falábamos o latín, non o latín macarónico, sino o latín clásico. É así ou non é así? Pois a inscripción di «Aurum vile tibies argenti pondera cedant, plus es post propria felicitate nites». Que cita, o ouro é vir para ti as riquezas de prata espargállese, mas eu que reluces pola tua propia felicidade. No centro da lápida pois están gravadas o alfa e o omega, a primeira e a última letra do alfabeto grego, en referencia directa ao texto do Apocalipse. Eu son alfa e omega, eu son o alfa e omega, eu son o principio e o fin. Polo que acabo de expoñer o Crismón da Ermida, o seu elevado perfeccionismo técnico na factura da peza en xeral e coa calidad poética da inscripción en particular, amusa un núcleo culturalmente singular en a Ermida. É a mellor prova
da cristianización desta zona, e concretamente de Galicia, nunha época relativamente tardía, se a comparamos coas zonas urbanas costeiras do Mediterráneo. Se na España romanizada o cristianismo foise abrindo paso con lentitude, no noroeste peninsular a pervivencia do paganismo continuou ata a caída do Imperio Romano e aínda máis tarde, como aparece concretamente no meu de aquí, no verso das montañas do Verso, aínda no século VII. Por outra parte, todo parece indicar que a ubicación que ten hoxe esta igrexa pois non é a original, senón que estaría un pouco máis abaixo a uns 100, 200, 300 metros no sitio chamado a Campa, ocupado na actualidade pois por viñedos. Sabe moi ben que no laboreo das viñas pois parece que siguen aparecendo restos antigos, tégole, o sea, tellas, anacos de mármore e incluso sepulturas, según me informaron os arqueólogos valdebreses, pois Santiago Ferrer Sierra e José Fernández Pérez, que nos acompañan hoxe aquí. Moitísimas gracias, amigo Pepe, por estar aquí acompañando. Despois da época de apogeo romano tardía, da que probablemente foi unha basílica da que é testimonio o crismón, os demais restos marmóreos, as bases de capiteles, pois sufriría un deterioro de caimento, ganándolle en prestixio pois a igrexa de San Salvador do Hospital, construída por os cabaleiros sanjuanistas e consagrada moi probablemente na era 1229, na era 1229, que equivale ao ano 1191, como reza nunha inscripción que hai na entrada do hospital nunha parede. Esta igrexa tiña o rango de priorato e ao fronte dela estaba un prior que era ao mesmo tempo o vicario xeral, xuez eclesiástico, de toda a encomenda de Quiroga, co cometido de facer as visitas en nome do comendador de todas as demais igrexas que pertenecían a orden, prioratos, curatos e anexos, por un total de 30 igrexas espalladas e repartidas nas dioceses, nas actuales dioceses de Lugo, Astorga e Ourense, chegando incluso hasta Villafranca do Bierzo. A igrexa de Ermida convertiuse nun anexo de San Salvador do Hospital e non son moitas as noticias que posuímos a partir de dela. Sabemos que por o ano 1733, sendo prior da encomenda Frei Antonio Somonza e Quiroga, construíuse a nave lateral desa calle que se ve aí. A finais do século XVIII, no ano 1794, pois temos noticia dunha demanda que na Real Audiencia de Galicia, na Coruña, pois presentaron os veciños de Ermida contra Tomás Ramón Fernández de Palomares, daquela prior de San Salvador do Hospital, por negarse a celebrar os oficios da Semana Santa na igrexa de Ermida. Parece ser que os feligreses e desta parroquia eran celosos, por decir así, da tradición católica que xa viña de anos atrás. Por esta demanda sabemos, ademais, que para estas funcións a igrexa de Ermida tiña de renta anual unha arroba de aceite para alumearlle o Santísimo e 4 libras de cera legadas en testamento por un tal Xosé de Lemos, veciño da Casa da Ribeira de Quiroga. Nesta igrexa había tamén 2 confrarías, unha do Santísimo e outra da Nosa Señora, que non sei se era dos remedios, era Nosa Señora, non nada máis. É que a Virxen ten tantos nomes e tantas agrupacións que moitas veces é tan rica que non sabemos casi como chamala. Cada unha delas con toda a abundancia de cera e fachas con 3 sacerdotes patrimoniais que as servían, unha misa de auga todos os días festivos, fundada polo Marqués de Bianchi, Rosada. Ademais, consta que nesta igrexa había 2 capelanías colativas, a de San Mauro e a do Santo Cristo, con mellor indo ten o mellor en resto noticia. E xa para rematar, vanme permitir que faga pois unha cativa referencia ao significado de a coronación canónica da Virxe dos Remedios, que é o motivo que nos convivou hoxe no comezo da novena, que rematará o día 9 de setembro, que é o día da coronación. Pois, como mesmo di a palabra coronación,
pois é colocar na cabeza da imaxe de Virxe pois unha coroa de metais preciosos, normalmente ouro, plata. Pois isto rememóranos os xa mentados antigos orixes desta igrexa reflexados na inscripción de Duques non puxa. Temos aquí a réplica. O ouro é vil para ti, as riquezas de prata esborrállense, mas é o que reluches pola túa propia felicidade. Quizás alguén pense que con esta coroación pois estamos contradicindo esta ancestral e sabia máxima. Pois, que lle vou dicir, nada máis lonxe da realidade. O ouro e a prata da coroa non se tomen en sí na súa materialidade, senón como símbolo expresivo da felicidade dos homens e mulleres que nunha confraría coroarán na realidade a nosa bendita Virxe dos Remedios. Confraría teolóxicamente aberta a toda a Igrexa universal. Usted sabe moi ben que, porque a Igrexa é católica. A Igrexa é católica. A católica significa universal. Non é unha secta particular nin exclusivista. E todo isto é, como remate, permítanme que diga, viva a nosa Virxe dos Remedios coroada. Viva! Valle de Quiroga, pois vamos a facer entrega pois de unhas botellas de viño de aquí da zona que ten o nome do Meco, é dunha bodega de aquí de Quiroga, entonces vamos a facer entrega, parte de recordo. E despois tamén isto que é o cuadro que está ali exposto esta coroación, que está dedicada a vostede. Está dedicado, vale, se o queredes.